O castro de Doade é un xacemento que data do século IV a.C. e que leva máis de 15 anos cun proxecto de posta en valor do seu patrimonio cultural e histórico. Levamos 9 campañas arqueolóxicas, as dúas últimas promovidas pola Dirección Xeral do Patrimonio, na zona habitacional, ou sea, das vivendas, na zona do doble muralla defensiva, e logo baileiramos, escavamos 3 fosos exteriores. Esta novena campaña, que se prolonga durante o mes de xuño, céntrase na dobre muralla defensiva e constitúe a segunda fase do proxecto de musealización do castro. Ademais de conservar e deixar visibles os achados arqueolóxicos deste castro de Doade, o obxectivo final é completar a experiencia cunha visita virtual en realidade aumentada que mostre o que foi o castro no seu estado orixinal. Xa está funcionando na zona onde se encontran as vivendas do castro, na zona que xa temos musealizada. Aínda que prevén que esta parte do proxecto estea lista para comezos do 2026, aseguran que aquí aínda quedaría moito traballo por diante.